Este é un dos 56 composteiros que se repartirán entre outras tantas familias do entorno rural no concello de Chantada, concretamente vivendas unifamiliares que non conten con medios de reciclaxe de xeito tradicional, como son os animais que veñen sendo os consumidores daqueles produtos obxecto da compostaxe. E temos 56 composteiros, como ben dis, para repartir en un entorno semiurbano, todas aquelas familias que reúnen unha serie de condicións que serían pois que non teñan animais, que teñan un xardín, que teñan unha casa ou unha horta e que queiran pois facer o seu propio compost para utilizar como abono no seu xardín ou na súa horta, pois poden dirixirse ás oficinas municipais, ao Servicio de Medio Ambiente e cubrir ali unha solicitude para entregar 56 composteiros. Despois o Concello fará unha pequena selección porque teñen que cumplir unha serie de características que ali lles informarán e nada, dirixirse aos servicios de medio ambiente e a todas aquelas persoas que queiran utilizalos pois poden solicitalo. Unha campaña encamiñada á concienciación da poboación sobre a necesidade de reciclaxe e valorización dos derivados orgánicos domésticos a través deles cos que se elabora o compost para a súa utilización en hortas e xardíns. Isto é un abono boísimo despois para os seus xardíns ou para as súas hortas e aproveitando simplemente pois, todo esa materia orgánica que temos nas casas ou mesmo de poda de árbores, de corta de césped ou de outro tipo de materias que se xeneran no xardín ou na horta. Antes explicábasme que, bueno, como funcionaba máis ou menos o composteiro, o sea, meter os residuos para a parte de arriba, que tiña unha portiña para ilas quitando, despois por a parte de abaixo, pero despois de 5 meses, non? Si, o compost tarda aproximadamente 5 meses en facerse, isto que se vai metendo sempre por arriba pois, os residuos, ten que haber unha compensación de residuos secos e residuos húmidos, eso xa o explicamos ali no Concello, nos servicios de medio ambiente, e a partir de 5 meses pois, xa poden ir sacando o compost pola porta que se ve pola parte de abaixo e lo retirando pouco a pouco e almacenando se queren, e se non xa o poden ir botando na horta ou no xardín. Unha campaña que está levando a cabo o Concello de Chantada en colaboración con Sogama. Esta é unha campaña que está levando a cabo o Concello e o que insistimos, bueno, por todo este tipo de campañas que estamos facendo é intentando reducir ao máximo, reciclar e reducir e de algún xeito pois quitar todo o que se poda dos contenedores verdes que estamos pagando, pois eso, estamos pagando unha cantidade de 50 e pico euros por cada tonelada. A campaña é gratuíta. Recordar que os interesados en participar teñen que apuntarse no Departamento de Medio Ambiente do Concello de Chantada, situado na Praza de España número 1 baixo.